a feminización da pobreza, a que conducen as mal chamadas medidas de axuste ou austericidio. Só superaremos, polo tanto, a violencia e o patriarcado cando superemos este sistema, porque este sistema devora persoas é un sistema baseado na desigualdade. Non cabe igualdade, polo tanto, dentro do capitalismo. E ainda así, as mulleres e homens da esquerda transformadora temos que pelexar dentro deste sistema para loitar contra esa desigualdade, porque efectivamente se está recrudecendo. Os cuidados de maiores, menores, persoas dependentes, como se referiu aquí, e a realización das tarefas do fogar segue recaindo sobre as mulleres. Yoconda Belli, xa fai uns anos, dicía no poema Culpas obsoletas: un momento de soledad, de paz y la tarde es mía. Me puedo sentar a leer sin sentirme culpable, sin pensar que debía salir a comprar el líquido para desmanchar las alfombras o bajar a jugar con la niña. ¿Cómo será, me pregunto, no sentir incesantemente que uno debería ocupar varios espacios al mismo tiempo? No pensar, mientras se tumba uno con un libro, que se debería estar haciendo otra cosa. Asumir, como hacen los hombres, la importancia del tiempo que dedicamos al propio enriquecimiento. Las mujeres tenazmente sentimos que le estamos robando el tiempo a alguien, que quizás en ese preciso instante se nos requiere y no se cuenta con nosotras. Precisamos todo un entrenamiento para no borrarnos, minimizarnos constantemente. Mujeres, compañeras mías, ¿cuándo nos convenceremos de que fue sabio el gesto de extenderle a Adán la manzana? A nicaragüense reflexaba a evidencia de que as mulleres seguimos en xeral tendo que subordinar o noso desenrolo profesional, o noso tempo de lecer, o noso, bueno, a nosas relacións persoais, as tarefas de cuidado e ao cuidado do fogar. Tarefas nunca contabilizadas económicamente polo goberno, non contabilizadas nesa economía de homes coa que se construa este sistema e que, sen embargo, está sostén o noso país e sostén tamén o Estado. Segundo os datos oficiais de 2013, as persoas que tiñan unha xornada reducida para o cuidado de menores, maiores ou persoas dependentes eran un 97,8% mulleres. Que en Galicia, no 2013, do total das excedencias para o cuidado de fillos e fillas foi nun 94,23% de mulleres. Que, segundo os datos oficiais do Ministerio, as mulleres dedicamos, como se referiu aquí antes a señora Adán, ao cuidado do fogar e da familia 4 horas e 7 minutos diarios, eu penso que máis, fronte a 1 hora 54 minutos no caso dos homes. E polo contra, as mulleres só dedican ao ocio e á vida social 4 horas 58 minutos fronte ás 5 horas 23 minutos dos homes. Menos tempo tamén nos cuidados persoais para as mulleres e menos tempo tamén para o traballo remunerado. Resulta evidente que non existe, por norma xeral, corresponsabilidade nas tarefas de cuidados na nosa sociedade. Resulta evidente que a economía do país a seguimos sostendo as mulleres cos nosos cuidados. Esa parte somerxida do iceberg que teoriza Cristina Carrasco, economista feminista. É hora de superar a conciliación e iniciar a corresponsabilidade, tanto por parte dos compañeiros como por parte da sociedade e do propio Estado. Vivimos tamén unha crise de cuidados na que o envellecemento poboacional e o aumento da necesidade de atención a autonomía persoal non está sendo asistida por servizos públicos nin por políticas sociais que non proporcionen máis carga de traballo ás mulleres. Unha crise que non resolveu as medidas de conciliación e que tampouco serviron para axudar as mulleres, porque ao final, como nos din os datos aos que antes me refería, axudas mal concebidas só fan incrementar o problema. Quen deixa o traballo ou reduce a xornada segue sendo a muller e, polo tanto, é quen despois ten menos capacidade adquisitiva e quen terá, ademais, menores pensións se é que chegan a ela. Polo tanto, como dicía ao principio, feminización da pobreza. Mentres que con esas medidas non se facilita que os homes se integren na asunción dos cuidados. É preciso, polo tanto, un pulo educativo en corresponsabilidade primordial, esencial, tal como propón a iniciativa. Dende a primeira infancia, dende a escola infantil, a igualdade transmítese dende a educación. Pero tamén se transmite no fogar, nenas e nenos que ven desigualdade social difícilmente van a interiorizar a
igualdade. Por iso, é preciso tamén medidas por parte da Administración. Nese sentido, imos votar a favor da toma en consideración desta proposición de lei. Parécenos un debate necesario, uns dereitos necesarios, e coidamos que o texto pode ser mellorado con máis medidas concretas e aclarando algúns puntos. Precisamos, polo tanto, debate. Medidas concretas que se sustentan ou deben sustentarse en tres pilares fundamentais. Primeiro, os permisos. Os que temos son curtos, desiguais e económicamente insostibles nalgúns casos. Os permisos deben ser ampliados, iguais e cun mantemento do 100% do salario para que a xente os desfrute e a xente os colla. Niso debe colaborar tamén o Goberno Central, obviamente. Non é ningunha novidade, fano nos países nórdicos e a súa economía non se ve resentida por estas medidas. Segundo, o traballo, medidas que ataquen a esa brecha salarial, medidas que fomenten o reparto do traballo, que facilite que máis persoas traballen no noso país e que as que o fagan teñan máis tempo para a súa familia e a súa vida social e persoal, tendendo, polo tanto, a que ninguén teña que reducir a súa xornada perdendo dereitos e capacidade adquisitiva. E terceiro, os servizos públicos. Terceiro, alicerce. Existe unha responsabilidade social e do Estado e da Administración tamén sobre as tarefas e economía dos coidados. Precisamos cobertura universal con servizos públicos para infancia, autonomía persoal e atención ás persoas maiores. E para complementar, é preciso non esquecer as mulleres, e tamén algúns homes, pero fundamentalmente mulleres que soportan familias monoparentais ou que se fan cargo soas de doentes, dependentes ou maiores. Neses casos, só cabe a corresponsabilidade social á Administración e é preciso tamén implementar medidas a maiores para estes casos. En resumo, e vou rematando, o traballo reproductivo, igual que o productivo, está sometido á lógica capitalista neste sistema. O traballo de coidados está sometido á lógica capitalista. A economía dos coidados non figura nos manuais neoliberais nunha economía de homes e capitalista. As mulleres precisamos, polo tanto, mudar este sistema dende a base, comezar polo reparto das tarefas desa economía, das tarefas de cuidado, pode ser un bo paso para derrubalo. Mais nada, moitas gracias.